por aí. Que queredes? Bueno, ademais... Bueno, podemos empezar logo, sí? Vale, pois moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias por acudir unha vez máis o que pretendemos que vaya seguir sendo unha tradición nesta Deputación e concretamente, bueno, en moitos momentos, pero concretamente os luns que celebramos xunta de goberno, arrancamos a semana e arrancamos xa con acordos e con previsións para o resto da semana, co cual, bueno, pois nos parece que eso, por unha parte, dar conta do que facemos e, por outra parte, que evidentemente o que decimos sempre, estar a vosa disposición para as preguntas que consideredes oportuno facer, porque entendemos que, evidentemente, os políticos temos que estar a disposición de quen xenera esa información, de quen intermedia nesa información e de quen, en definitiva, sirve para dar unha información profesional á ciudadanía, non? Bueno, pois, hoxe, centrándonos nos acordos da Xunta de Goberno, hoxe aprobamos un total de 21 asuntos, fundamentalmente con dous obxectivos. Un diles a cooperación, onde sempre o que máis a parte máis importante é a cooperación, non só con concellos, que tamén, senón con entidades culturales, deportivas, como desgranarei, e despois teredes os datos tamén, evidentemente, xamos máis detalladamente, pero vamos, aquí tendes o esencial, sin duda ninguna, non? Volvemos a estar, por lo tanto, en cifras importantes. Hoxe mobilizamos 835.000 euros en cooperación, e, bueno, pois a verdade é que son cantidades, xa digo, moi relevantes. Diles a maior parte son cooperación con municipios, con concellos, 647.000, e con diferentes entidades para poñer en marcha diversas axudas por 200.000 euros. Fundamentalmente, neste caso, ca cultura, con movimento veciñal, como logo direi, e con deportistas individuales, neste caso, non? A cooperación con concellos, esta semana, adicamos 431.000 euros, máis de 431.000 euros, e a axudar a diferentes entidades culturais e deportivas, pois 176.000 euros. Antes de desgranar un poquinho estas cuestións, tamén decir que a administración e xestión, e a xestión é tomar acordos que outro día tomamos en comisións e que agora temos que trasladar. Por exemplo, os precios públicos en dous servicios fundamentales, as escolas deportivas de verán, que se van a reanudar unha vez máis e que seguirán cos mesmos prezos, e outra importante, como sabedes, sabedes que se dotaron de 5 ecobarcos os encoros de Castrelo de Miño, Frieira e As Conchas, e é moi importante a xestión, efectivamente, a xestión destes ecobarcos. Vamos a facer dende a Diputación, porque moitas veces os concellos carecen de capacidade técnica ou é moi difícil capacidade técnica e incluso económica, e para tanto vamos a facer desde aquí. Apróbanse, por lo tanto, eses prezos tanto para o que son os neste caso as escolas deportivas, nas que no verán o prezo máximo serán 45,26 euros por usuario a semana, e os prezos dos ecobarcos serán en principio 14 euros, sendo a mitade 7 euros solamente para os menores de 14 anos. Logo hai descontos por familias numerosas, por alugamentos particulares que se fagan durante todo o día, etc. En definitiva, o que queremos é que estes ecobarcos sexan un reclamo turístico máis, ademais dunha maneira totalmente sostible, e, por lo tanto, queremos que este recurso sea o que decimos, un complemento importante para a nosa oferta turística. Logo, cooperación, detallando con cooperación con concellos. Concretamente, aprobáronse 432.000 euros para a Veiga, Carballeda de Avia, Cenlle, Trangesa de Queixa, Cortegada, Taboadela e Viana do Bolo, teredes desgranados todos os datos. Quizás o máis relevante das inversións que se aprobou hoxe foron 150.000 euros para o campo de fútbol de Viana, unha segunda aportación xa, que se une a outra de 150.000 euros que viña do anterior xa orzamento, e, por lo tanto, xa estamos cun orzamento prácticamente total e cun compromiso total para que este campo de fútbol, efectivamente, que se chegará con un costo que superará os 400.000 euros, sexa
xa unha completa realidade, ou é unha completa realidade, xa desde logo teñen para arrancar cas obras, xa que máis da mitad da financiación, bastante máis da mitad da financiación está xa comprometida ya a disposición do campo. Destacar que en Viana do Bolo teñen aglutinan a todos os prácticamente nenos da comarca e teñen unhas escolas deportivas pois bastante importantes e que, por lo tanto, sin duda, este equipamento deportivo vai a ser un salto de calidade no servicio que se presta aos nenos. No ámbito da cooperación con entidades, bueno, pois ver que cooperamos con moitísimas entidades. Por exemplo, co Casino do Barco, que leva 20.000 euros para obras. Froito, por exemplo, das visitas e da relación que temos por toda a provincia, e sinaladamente ca comarca de Valdeorras, chegas a contacto con entidades que están sobre o terreno, non? E eu, nunha entrevista que tuve ca directiva do Casino do Barco, que aglutina centros de socios no barco, que é unha institución moi importante, pois nos pediron axuda para unhas pequenas obras que teñen que acometer, e así acometemos. Tamén cos concellos dos municipios da comarca de Ourense, que aglutinan pois tamén importantes concellos do entorno da comarca, e tamén, pois, por exemplo, con entidades deportivas como unha tradicional, como é Don Bosco, non? Que se lle conceden 30.000 euros, o Club Balonmán Ribeiro, que é un club señeiro absolutamente no deporte do balonmán a nivel casi nacional, evidentemente, pero de logo a nivel autonómico, e compite xa a nivel nacional, que se otorga unha subvención de 40.000 euros, e a UDO, efectivamente, que neste caso recibe a cantidad de 35.000 euros. Aquí o que temos que decir é que estamos facendo, e creo que ademais de acordo cos clubes, unha importante labor de racionalización a hora de otorgar estas subvencións. É dicir, falando con eles, nos determinan efectivamente en función da categoría, número de aficionados, etc., nos determinan exactamente unhas pautas, que a cual prácticamente a asignación é unha asignación que todos aumentan, é unha asignación porque aumentamos moito tanto as inversións como que é a colaboración co ámbito do deporte, é unha asignación que todos aceptan e que creemos que ademais é xusta porque non hai, para decir de alguma maneira, asignacións que se escapen dun orden. Pode haber algunha, pero estaría xustificada, algunha inversión extraordinaria en algún club ou algunha instalación ou algo, pero, no que son gastos ordinarios, o levan aí, non? Logo tamén aprobamos bases e convocatorias de axudas, non? As bases e convocatorias de axuda, neste caso, por unha parte, é a tradicional de realización de festivais, ciclos, mostras ou actividades análogas, as que destinamos 60.000 euros, e, que é tamén unha convocatoria tradicional, unha convocatoria que se mantén, que máis ou menos cubre as peticións, efectivamente, dos usuarios, e que, neste caso, o que facemos é manteñela. O que sí, temos un cambio moi importante en outra liña de investimentos de asociacións, neste caso de asociacións veciñais. Efectivamente, aquí hai un momento moi importante de acordo ca cuantía existente. Partimos de 35.000 euros e este ano levámoslo a 100.000, é dicir, multiplicámoslo prácticamente por 3 as cantidades destinadas a asociacións veciñais. Por qué? Pois porque, efectivamente, nós creemos no movimento veciñal, nós creemos que hai que axudar a estes movimentos que axudan a dinamizar as zonas en todos os ámbitos, no ámbito urbano, aunque as necesidades son moi diferentes, no ámbito urbano, pero tamén no ámbito rural, e ademais da novedade da cantidade, que é unha cantidade, no seu marco relevante, tamén hai outra novedade, e é que nos permite por primeira vez recuperar algo que había anos que non se facía, a posibilidade de incluir nestas subvencións obras, pequenas obras, pero obras que en algúns casos son absolutamente necesarias e que poden chegar hasta 5.000 euros para a obra, e se xuntan o máximo en obra e equipamento pode chegar ata 10.000 euros, vale? E eu quería tamén facer unha reflexión sobre a orientación, efectivamente, destas subvencións, non? Vedes que levamos cada vez máis ao ámbito competitivo, é dicir, se saca unha cantidad e aínda que siga habendo por nominativas, aquí apostamos por a vía da concurrencia competitiva, é dicir, sacar a orden que a xente solicite e que obteña a subvención en función, efectivamente, das necesidades que teña acreditadas conforme as bases. Por lo tanto, tamén facemos un esforzo importante nese ámbito, non só incrementando a axuda, senón tamén
levando a facendo pois, efectivamente a súa concesión máis transparente, máis racional e realmente premiando a aqueles que acreditan esa necesidade dunha maneira máis forte. Bueno, tamén seguimos ca axuda ao deporte, neste caso os deportistas individuais, vimos neste caso seguimos mantendo a cantidade do ano pasado que sufriu aumento respecto ou que experimentou aumento respecto a dos anos anteriores destinamos resolvemos neste caso xa estas axudas, danse a 40 deportistas da nosa provincia, son totalmente compatibles con calquera outra axuda que se perciba por a Xunta ou por calquera outro, por entidades locais. Eu mesmo como alcalde teño axudas a deportistas individuais tamén, e outros concellos tamén a teñen, a Xunta, por suposto, lles axuda tamén aí, por tanto é compatible con todas elas, non? As cantidades que van a recibir como máximo son 1.600 euros e as mínimas 500 euros para estas axudas a deportistas. Ben, en definitiva, isto é un resumen do que foi este acordo. Como ven, estes acordos son acordos que afectan a concellos, que afectan a institucións, que afectan a asociacións, que afectan ao ámbito da cultura, ao ámbito do deporte, en definitiva, axudas importantes, cantidades importantes que se aproximan a casi, superan ampliamente os 800.000 euros, e, en definitiva, seguimos facendo o que temos que facer, que é cooperar con todo o mundo, axudar as entidades, axudar aos concellos, axudarlle a todo o mundo para que poden levar a cabo as súas iniciativas e con elo, efectivamente, seguir mellorando na medida posible a provincia. E nada máis, calquera detalle concreto sobre algunha cantidad, sobre algún concello, sobre algunha cuestión, xa o Departamento de Prensa se encarga de aclararllas e xa dará todos os datos definitivos. E nada, e por a miña parte, era un pouco o que lles tiña que contar e, por suposto, quedo á súa disposición para que aclarar calquera cuestión referida a este punto ou calquera outro que ustedes gusten plantear. Moitísimas gracias. E xa me din vostedes si queren preguntas ou non. Sí. Dígame. Sí. Non, os ecobarcos van a ser xestionados, os que estaban sendo xestionados por os concellos, algún que a outros prácticamente non chegaron a poñeros ou chegaron moi xustos o ano pasado, vai a ser a Diputación a través de Traxa, que é unha empresa, un medio propio, que nos permite xestionalos directamente. Por lo tanto, vamos a facer así, para quitar a carga burocrática e a carga económica a todos os concellos titulares dos mesmos e facer unha xestión homoxénea. A través de Traxa, que é medio propio, como saben, da Administración, porque nós formamos parte do accionariado de Traxa. Quantos barcos hai? 5. Isto das axudas aos deportistas individuais, como se van a quedar destinadas? Bueno, pois estas axudas son axudas maduras, non? Son axudas a deportistas que practican disciplinas individuales e van na liña destes anos, aí entran prácticamente todas as disciplinas, non? Hai xente do ámbito do kung fu, do tenis, do piragüismo, motociclismo, hai prácticamente todas que son da gimnasia, e entonces en función dos resultados acadados, de como compiten e demais, se lle dá esa axuda do nivel que teñan, non é o mesmo que teñan un nivel internacional, un nivel nacional ou un nivel autonómico. Entonces se lle dan esas axudas, por eso van desde os 1.600 euros hasta os 500 euros. Están, de todos modos, resolvémoslo, vai salir publicado e, por lo tanto, eso é xa un dato obxectivo que non ten ningún problema. E que, a verdade é que eu teño, se me permiten, fago a reflexión, estas serían xa as terceiras, porque xa estas as terceiras que se resolven, pasamos de 25.000 euros agora a 40.000, de momento non aumentamos porque a cantidad do ano pasado cubriu todas as necesidades máis ou menos nesta liña. A nosa finalidade tampouco é sustituir o que teñen que facer outras administracións, é dicir, un deportista de élite ten unha serie de axudas, ten uns entrenamientos xa en centros específicos que evidentemente non vai a cubrir a Diputación. A Diputación o que lle fai é darlle unha axuda para cubrir algúns gastos que evidentemente non lles cubren outros. E como é totalmente compatible con calquera outra que lle poidan dar de calquera entidade, patrocinio privado ou público, evidentemente, ou subvención pública, pois é unha axuda máis. A idea é seguilas aumentando, A
A idea é seguilas aumentando. Eu quería, espero que po ano que ven podíamos aumentar por menos outros 10.000 euros e chegar aos 50-60.000 euros e duplicar, por lo tanto, a que había ao principio de legislatura. Quantos deportistas máis ou menos podían beneficiarse? A cantidad que lle demos aquí son a 40. Porque necesitan unhas determinadas marcas, é dicir, non é alguén que faga deporte individualmente ten opción, ten que ter unhos requisitos deportivos e eses requisitos deportivos, evidentemente, pois neste caso chegan a 40 persoas. Isto é independiente, evidentemente, todas as axudas que se dan a clubs que van por outra línea, claro. Alguna cousa máis? Quedou vos todo claro? Sí. Non queredes nada máis? Que eu xa vos vexo. Bueno, pois nada, se non queredes nada máis, pechamos a rolda de prensa. Sí? Vale? Bueno, pois veña. Moitísimas gracias.